Bueno, agora vamos a falar da volanta. A volanta neste porto foi, tal vez, me parece a min que foi o oficio, a arte máis antigua que hubo de todos os tempos foi a volanta. Xa faleron máis adiante dos propios barcos que eran os que chamamos volanteiros, pero vamos falar en sí do que era arte. Eran uns aparellos de un pano solo, cunha malla, non sei dicilo, pero tal vez foran 16, 17 centímetros, onde hoxe a volanta ten 11, era expresamente pa merluza, pa pescada, como se chamaba naquele entonces, a pescada. Chamase a pescada. Entonces aí se collía badexos, se collían, bueno, collíase de todo, collíanse que estaban na pedra, tamén collías langostas, había peixes cunchos, que hoxe non os hai, resulta que teñen que vir dos que crean como lle chaman a hueva esa, o caviar, xa se collían por aquí naquele entonces, e foron desaparecendo como a propia vida que foi evolucionando. Bueno, ese era un oficio que se pescaba con buen tempo, porque os barcos, as características que tiñan, eran barcos de vela e a remos, non podían pescar de outra maneira. Entón salían con buen tempo, pero tiñan moitos problemas, porque xa ten a palabra en si volanta, voaba moito. Con dicir de que botábamos aquí os aparellos en calquer profundidade, 30, 40, 60 metros naquele entonces, que era máis ou menos por onde se andaba, e se iban levantar moitas veces a Pova do Barcín, que de feito había unha pedra ali que chaman a Galega, porque ali era onde iban parar todos os aparellos. E eles, que tamén tiñan volantas, os portugueses, viñalle parar o aparello ás costas españolas, aquí a Guarda, e algunhas veces hasta Corrobedo chegaron aos aparellos, tanto os nosos como os deles, chegar a Corrobedo. Ali mete un puntal para fora que chaman as Pozas e as Barrosas, e ali quedaba, por tamén a propia orografía da máis pa oeste, a plataforma continental, e entonces ali chega un momento que ali o aparello non pasaba. Pero ali quedaban os aparellos. E así consistía, unhas veces había que ir a Portugal, e outras veces había que ir a España. Como facían? Pois os pescadores que sabían a pescar, cando habían bo tempo, miraban as balizas, porque normalmente ese aparello quedaba na pedra firme, e miraban as balizas, hasta que chegaban, por curiosidade, rimábanse. Naquela, as propiedades de cada mariñeiro ou armador levan todo marcas, de calquer objeto da embarcación tiña unha marca do propio armador, do propio dueño. Entonces as marcas conocíanse, este é a marca de fulano e tal, este é a fulano e tal, este é a ciclano e tal. En fin, entonces chegaban e dicían, oye, hai unha marca desta forma e desta, oye, pois esa marca é do señor portugués tal. Bueno, pois sabía que por terra, naquela andarían carros de cabalos, me supoño eu, pois aí pasaba, oye, mire, que díganlle ao chegar a Pova de que tal señor, tal fulano, que ten os aparellos na guardia en tal pedra, coas marcas tal, porque esta é outra cosa que vamos a falar logo das marcas. Eles viñan as pedras, tiñan un topomino como teñen hoxe calquera orografía, non? Tiñan un nombre, os mariñeros damos igual, a Pedra da Gorda, a Pedra do Raña, a Pedra da Buciña, os canóns de fora, os canóns de terra, o baúl, Pedra do Meán, en fin, un montón de topominos, non? Entonces cada un tiña a súa, oye, mira que están nos ameixidos, un aparello está firme ali nos ameixidos. Bueno, pois se dicía os portugueses, mire, teñen os nos ameixidos. Os portugueses sabían onde eran os ameixidos. Iban ali, salían un día antes, e outro día recollían os aparellos. Eles mesmos nos facían menos igual. Cando había lá, reconocían as marcas, e mandenlle aviso ao señor español tal, que vai alá, e que ten os aparellos e tal. E íbamos españoles lá, salían pola tarde coa virazón do mar, co vento mareiro, navegaban toda a noite e de mañanciña cedo estaban ali a primeira hora para meter os aparellos a bordo. De feito, no Monte Santa Tecla, tanto no Monte Santa Tecla como na Pova do Barcín, no museo, ali están as marcas dos españoles, de todos os españoles, e no Monte Santa Tecla están as de todos os portugueses. Eso está así, hai unha gran placa aí onde están as marcas dos mariñeiros portugueses aquí e as marcas dos mariñeiros españoles están lá, iso se pode ver hoxe. Iso está posto por Paz Andrade, este señor que levaba o Instituto do Mar, estas cousas todas de oceanografía e todas esas, un home insigne que promoveu moitas cousas do mar, pois este home interesouse neso. E aí se montou unha placa no Tecla e outra placa na Pova do Barcín no Museo do Mar.
Ben, eses aparellos marcábanse por marcas no mar, para saber onde estaban marcábanse por marcas, pero tiñan un problema, como dixen antes, que voaban, nós chamamos de voar, outros chamamos de correr, bueno, pues, o aparello voaba, ou correu, podese dicir a mesma palabra. De chumbo levaban pedras, e arriba levaban uns chapeus, que eran como gorras de un home, de 30 centímetros de diámetro, con furador no medio, por onde pasaba a tralla, e abaixo levaban pedras que se lle chamaban telos, eso iban cintadas, con o seu rijiño moi ben preparadas, pero co roce, e coas corrientes iba traballando, e a mellor había mal tempo, levaban 4 ou 5 días sen poder levantar os aparellos, aunque estuveran firmes, e iba comendo, iba perdendo peso de agarre, iba perdendo agarre, hasta que chegaba un momento que a corriente era superior e vincía os aparellos e os levaba. Entonces, pues había que ir collelos a outros sitios, claro, que de aí empezaba o vis a vis, en tal sitio hai aparellos, e digo, pues mira, lle falta Manolo, fulano de tal, lle faltan os aparellos, chegou ali non os topou. Un pescador mirou aparellos, leva 2 días, en tal pedra hai uns aparellos con estas marcas e tal. Hombre, pues somos nosos, ou somos de Pedro, ou somos de Manuel, ou son... E así se sabía. Bueno, as marcas, como se sabe, había que marcar un monte por outro, un monte por unha bouza de pinos, unha tomada, como lle chaman, ou por pedras, ou... Sempre se facía unha marca por leste, neste caso na nosa costa, e outra por norte ou nordeste. A de leste podía ser de sueste ou nordeste, e a de norte podía ser de noroeste ou de nordeste, en fin, podendo ser sempre había que facer un ángulo recto. Entonces había que facer cada marca, para marcar ben había que marcar por 2 sitios. Fallías unha marca por monte, no monte, e outra marca pola costa, nas pedras do mar. Por que facíamos 2 marcas? Por a sencilla razón, cada marca levaba 2 puntos de referencia, Vamos a pensar que a marca do monte marcaba cada costa. Pode ser, pero non. A cada marca, os puntos de referencia eran 2. Se poñemos 2 marcas verticales e nos desplazamos 1 metro, miraremos que se poñemos os 2 postes fijos, se nos movemos por un lado, móvense. Bueno, pois ese é un sistema. E se temos outra por outra parte, hasta que collemos un punto que non é xusto, non? Porque tiñamos 2 marcas, pois facíamos da seguinte maneira. Se había, hai veces, un nublado que van nubes baixas, con chuvia e tal, os montes estaban cobertos. Entonces, non mirábamos as marcas de riba. E tiñamos que valer as da costa, que algunhas veces tamén non se miraban ni as da costa nin as de riba, pero en fin, pois varíamos as de baixo das da costa. Entonces, bueno, xa temos un marón, mira a marca do norte, a mellor a marca do norte mirabas a do monte, ou non mirabas a da costa e mirabas a do monte, se non se miraba do monte mirabas a da costa. Entonces había que valerse desa forma, non podías marcar solo polo monte ou solo pola costa. A costa chamolleu a playa, porque se bate moito mar, cando bate moito mar, aunque este claro, que este claro de todo, o mar levanta unha bruma, e na salida do sol, esa bruma transformase en neblina, e dis do mar non miras os puntos de referencia, non se distinguen. Entonces, que faz? Miras por o monte, bueno, fíjome na marca de arriba, e miras a marca de arriba, bueno, está claro, temos que dar un pouco máis para norte, un pouco máis para sur. E logo, de máis para este ou máis para este, tiñamos a marca de norte, que a que nos valía, de máis para oeste ou máis para este. E poñendo as marcas no sitio, eso queda mallado, estás ao metro. Chegar ali, a mellor non había bollas, porque as bollas perdéranse, reventaran as trallas, as comer o fondo, calquer cousa. Pois había que botar un sistema que se chama a roseja, en algún sitio se chama a raposa. Eso consiste nun trozo de madeira, ou se xa preparan dun tubo de ferro, pero antigamente era un trozo de madeira, levaba uns clavos a contrapelo, non? E iso levábase na man, non toca no fondo, e ao pasar por o aparello, enganchaba. E pasaba por e virábamos. Ao chegar arriba se desmarraba o aparello, se arriaba unha baliza por unha punta, se metía a un extremo e logo viñas a meter outro. Ese era o sistema. E o sistema de marcas, creo que xe quedou ben claro, non? Había que marcar, sempre para marcar ben, 2 marcas. Unha por a playa das Pedras do Mar e outras polos montes. Esas eran as marcas del este, por exemplo, e logo outras 2 marcas pola parte do norte. Do norte, que non tiña que ser norte clavado, tiña que ser, podía ser nordeste ou podía ser noroeste. Sempre que mover a longitud. As marcas del este marcaban a latitud, e as marcas de norte ou de sur, porque non tiña por que ser do norte solo,
vale igual do sur. O que si era posible facer sempre o ángulo reto máis posible. Ou podía ser un ángulo de 60 grados, ou de 110 grados, de 120, de 90, de 70, pero cuanto ángulo máis agudo fixeran as marcas, o error era maior. Cuanto ángulo máis aberto, acercándose ao ángulo reto, a exactitud era moitísimo maior, era inversa. Un marcaba a longitud, que é a marca do norte ou do sur marca a longitud, e a marca del este marca a latitud.